O xantar da terceira idade foi o último evento que acolleu o pabillón de Venecia da Pobra antes do seu peche para iniciar a reforma do centro. Sen embargo, 3 meses despois as obras continúan sen comezar. Desde finales de noviembre tiene cerrado el polideportivo municipal de aquí de la calle Venecia para, en teoría, hacer unas obras de mejora y mantenimiento que fueron aprobadas por unanimidad en el pleno. Pero la realidad es que desde principios de diciembre, finales de noviembre, está cerrado, no hay obras de ningún tipo y en tanto en cuanto, pues oiga, el resto hay actividades como son las de pilates, la de gimnasia y mantenimiento para los adultos que se están sin realizar desde hace 3 meses. O Partido Popular critica que se teñan suspendido estas actividades e que outras se trasladaran mesmo fóra do municipio, o que supón un prexuízo para os usuarios. Lo que no se puede permitir es que haya actividades o personas de nuestro municipio que quieran realizar actividades deportivas y que no puedan realizarlas por la ineficiencia y sobre todo la falta de gestión del equipo de gobierno, que no son capaces de emplazarlos o buscar un sitio alternativo cuando podían a día de hoy seguir haciéndolas en el polideportivo, ya que si las obras no se han iniciado no entendemos por qué esta actuación sigue paralizada. Para os populares esta é unha mostra máis do abandono ao que están sometidas as instalacións deportivas da Pobra. Poñen como exemplo os problemas de filtracións no Estadio da Alta ou o mal estado dos accesos ao campo de Cadreche.